Santa Pascua Immolada, Alleluia, e Cristo o Senhor, Alleluia, Alleluia. Santa Pascua Immolada, Alleluia, e Cristo o Senhor. Festa da Páscoa, noite bautismal, passando polas augas, renace-nos o Senhor. Santa Páscoa Immolada, Aleluia, é Cristo o Senhor. Aleluia, aleluia. No nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amén. Que a gracia e a paz e a misericordia de Deus, noso Pai, e de Xesucristo, o Señor, sexan con todos vós. Celebramos hoxe o día 1º de maio, Día Internacional do Traballo e Festa de San Xosé Obreiro. Acordámonos nesta celebración de quen traballa e quen non traballa, de quen ten un traballo digno e quen só atopa traballos precarios ou distintas actividades, de quen ten direitos e seguridade social, a sanidade e a vivenda por ter un traballo decente, e de quen non ten ningún destes dereitos. Lembrámonos que o traballo decente é a pedra angular dunha sociedade xusta e a maneira máis normal da inserción social. Como a San Xosé, tamén se nos pide traballar na custodia de quen sofre e padece. Nos momentos de silencio, pedimos ao Señor o seu perdón por non desempeñar ben a nosa función de velar. Por non recoñecer os direitos e a dignidade das víctimas da exclusión e do descarte, Señor, ten piedade de nós. Pola nosa falta de implicación para que desapareza a precariedade laboral, a brecha salarial de xénero, o traballo forzoso, as formas contemporáneas de escravitude e a trata de persoas, Cristo, ten piedade de nós. Por non ser testemunhas vivas da túa xustiza no traballo e fora del, Señor, ten piedade de nós. Que o Señor teña piedade e misericordia de todos nós, que perdoe os nosos pecados e nos leve á vida eterna. Amén. Oremos. Deus, Creador do universo, ti dispuxeches para todos os homes a lei do traballo. Concédenos, polo exemplo e pola intercesión de San Xosé, que levemos a cabo as obras que nos encomendas e que consigamos os premios que nos prometes. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que contigo viva, reina e é Deus por sempre eternamente. Lectura do libro dos Feitos dos Apóstolos. Saulo, respirando aínda ameazas e morte contra os discípulos do Señor, presentouse ao sumo sacerdote e pediulle cartas para as sinagogas de Damasco, a fin de que, se encontraba algúns que fosen dese novo camiño, tanto homes como mulleres, os puidese levar presos a Xerusalén. De camiño, cerca xa de Damasco, aconteceu que, de súpeto, unha luz do ceo o envolveu co seu fulgor. Caeu ao chão e sentiu unha voz que lle dicía: Saúl, Saúl, por que me persegues? El preguntou: Quen és ti, Señor? Contestoulle: Eu son Xesús, a quen ti persegues. Pero érguete, entra na cidade e xa che se dirá o que tes que facer. Os compañeiros de viaxe quedaron parados, estantíos, sentían
Oían a voz, mas non vían a ninguén. Saulo ergueuse do chao, pero, malia ter os ollos abertos, non vían a ninguén. Levárono pola mão, introduciron en Damasco. Ali botou 3 días sen ver, sen comer e sen beber. Había en Damasco un discípulo chamado Ananías, e o Señor díxolle nunha visión: Ananías. El respondeu: aquí estou, Señor. O Señor volveulle falar: vai á rúa direita e procura na casa de Xudas a un home chamado Saulo de Tarso, que está orando. En visión viu a Saulo un home chamado Ananías entrar e porlle as mãos para que recobrase a vista. Ananías respondeu: Señor, teño oído falar moito dese home e do mal que lles ten feito os teus santos en Xerusalén. E aquí ten poderes dos xefes dos sacerdotes para prender a todos os que invocan o teu nome. Pero o Señor dixolle: vai, que ese home é un instrumento escollido por min para levar o meu nome diante dos paganos, dos seus reis e máis dos israelitas. Hei de mostralo que ten que sufrir polo meu nome. Entón Ananías, poñéndose en camiño, entrou na casa e impoñéndolle as mãos, díxolle: Irmão Saulo, quen me manda é o Señor Xesús, que se te apareceu cando viñas polo camiño, para que recobre a vista e te enches do Espírito Santo. No instante, repelaronlle dos ollos como unhas escamas e recuperou a vista, ergueuse e bautizouse. Despois comeu e volveronlle as forzas. Pasou algúns días cos discípulos de Damasco e axiña comezou a predicar Xesús nas sinagogas, proclamando que era o Fillo de Deus. Palabra do Señor. Hasta los confines de la tierra, mi boca anunciará tu salvación. Hasta los confines de la tierra, mi boca anunciará tu salvación. Loade ao Señor todas as nacións, aclamadeo todos os povos. Hasta los confines de la tierra, mi boca anunciará tu salvación. Porque é firme connosco a súa misericordia e a fidelidade do Señor dura por sempre. Hasta los confines de la tierra, mi boca anunciará tu salvación. Lectura do Santo Evanxeo segundo Xoán. Naquel tempo discutían entre eles os xudeus: como pode este darnos a comer a súa carne? Díxolles entón Xesús: con toda a verdade vos aseguro, se non comede a carne do Fillo do Home e non bebede do seu sangue, non teredes vida en vos. Quen coma a miña carne e bebe o meu sangue ten vida eterna, e eu resucitarei no derradeiro día. Pois a miña carne é verdadeira comida e o meu sangue é verdadeira bebida. Quen coma a miña carne e bebe o meu sangue permanece en min e eu nele. Do mesmo xeito que o Pai que me mandou vive e eu vivo polo Pai, así tamén quen me coma vivirá por mí. Este é o pan que baixou do ceo, non semellante ao que comeron os pais que mesmo se morreron. Quen come este pan vivirá para sempre. Dixo estas cousas ensinando na sinagoga de Cafarnaúm. Palabra do Señor. Só dúas palabras. Bueno, pois celebramos hoxe o Día Internacional do Traballo. E a Igrexa, bueno, pois tamén para santificar este día, para darle puxo aí unha festa rememorando a actividade do traballo como unha actividade de santificación, e é San Xosé Obreiro. Primeira situación, é dicir, ao longo de 100 anos máis, desde a Revolución Industrial,
a aparición do mundo sindical, das organizacións do traballo, tanto no ámbito social como tamén no ámbito eclesial, con todas as organizacións e movimentos e espiritualidades centradas na espiritualidade do traballo. Pois, en todos estes anos, pois, se foi avanzando en moitos países, non en todos por igual, nunha dignidade do traballo. O traballo non é unha forza que explota o home, senón que ten que construir o home. E para iso ten que ter unhas condicións de dignidade, de estabilidade, económicas, de poder manter a familia ou a vida dun mesmo. Bueno, pois, isto é o que queremos lembrar neste día, é dicir, os direitos dos traballadores e das traballadoras que viven e traballan para nós. E hai que reclamar unha dignidade destes traballadores e destas traballadoras tanto na legislación xeral, pero tamén no noso comportamento diario, é dicir, como tratamos, como velamos para que aqueles que traballan para nós teñan unha situación digna. Pois, como se temos empresas, como contratamos, como tratamos de velar por a estabilidade e a seguridade deses traballadores, se temos personal de servicio doméstico, de limpeza, como os temos cobertos, se temos xente que fai traballos esporádicos para nós, en distintos servicios, como os temos contratados e teñen un salario digno. E non pensemos que todas estas realidades son alleas ao Evanxeo, non? Porque é a xustiza. A xustiza. Bueno, pois, e non esquezamos que despois deste tempo de pandemia habrá moita xente que os ERTE se lle convirtan en ERES e iso nunha situación de paro e de un aumento grave do paro outra vez. E eu penso que isto como sociedade nos vai facer replantexar moitas cousas, tanto a nivel gubernamental, a nivel legislativo, pero tamén a nivel familiar e de austeridade, é dicir, de aprender a vivir de outro xeito, consumindo menos, para necesitar menos ingresos, e aqueles que máis temos, ou que máis teñen, poder compartir máis, e os que menos teñen, poderse endevedar menos. Poderse endevedar menos, non? E ao mellor tócanos, pois eso, é dicir, ter máis actividade, ou outro tipo de actividade, ou outro tipo de traballo, pero que todo o traballo que exista sexa cunhas condicións de dignidade e de seguridade para o traballador, a traballadora e os que dependen del da súa familia. Bueno, habría moitos ámbitos, pero tamén unha dimensión que hoxe non podemos esquecer é que para a maioría de vós dos leigos e leigas o traballo é o espacio fundamental, é un dos espacios fundamentais xunto ca familia, ca vida pública, da santificación e da evangelización. É dicir, donde se xoga moita do meu compromiso e da miña coherencia ferida no meu traballo. Como realizo o meu traballo? Porque o meu traballo fala de como construo o mundo, como me relaciono cos demais. Bueno, pois eso, por unha parte, eso, a miña santificación. E logo tamén, o traballo é un ámbito fundamental da miña evangelización. É dicir, non me evangelizo máis porque estou metido na parroquia cando saio do traballo. Non. Senón como son cristiano cando estou no meu traballo. Como son cos meus compañeros, como son cos meus xefes, como son os que dependen de min, como son cos... Bueno, pues, como organizo, como a través do meu traballo tamén contribuyo a organizar a sociedade que me rodea, non? Tendo en conta que, de acordo co Concilio Vaticano II, ca Christi Fidelis Laici, ca Cristianos Laicos, a Igrexa no Mundo, estes grandes documentos da Igrexa conciliar e posconciliar, é dicir, a vocación propia dos laicos é organizar
as realidades temporales e terrenas de acordo aos valores do reino de Deus. E un dos espacios privilexiados é o traballo e a loita por un traballo de xusticia. Que así sexa. Elevemos as nosas súplicas ao Señor que envía a súa xustiza a toda a humanidade e dicimos, acolle a nosa plegaria. Pola nosa Igrexa Diocesana de Ourense, que pola predicación do Evanxelo que a nosa vida, promovendo un traballo decente nela, levemos a salvación de Xesucristo ao mundo dos traballadores e traballadores, oremos, acolle a nosa súplica. Pai celestial, que alimentas as aves do ceo e engalanas a erva do campo, dá a toda a humanidade o pan de cada día e o pan espiritual. Creador de todas as cousas, que nos encomendaches a tua obra, concede a todas as persoas gozar dignamente do froito do seu traballo. Oremos. Acolle a nosa oración. Por todas aquelas persoas que están a sufrir a exclusión, o paro, a injustiza, a precariedade laboral e a explotación do seu traballo, para que topen eco as súas xustas reivindicacións entre quen goberna e sintan a nosa solidariedade, oremos. Acolle a nosa súplica. Polas persoas inmigrantes que chegan ata nós buscando vida e traballo, para que neles, nas súas familias, recoñezamos o rostro de Cristo e eles achen en nós unha igrexa samaritana disposta e hospitalaria, oremos. Acolle a nosa súplica. Polos dirixentes sindicais e empresariais, para que a través do diálogo poidan lograr puntos de encontro nas súas negociacións e así o mundo do traballo se vexa cada vez máis posibilitado de vivir en dignidade, oremos. Acolle a nosa súplica. Por todos os cristianos, para que con noso testemunho coherente e o noso compromiso sigamos anunciando a Xesucristo como a mellor proposta de realización humana. Ensínanos a traballar con decisión neste mundo, buscando sempre a tua xustiza. Oremos. Oramos tamén por todas as organizacións da Igrexa que teñen un especial compromiso co mundo do traballo, como é a OA, a JOC, Acción Católica Xeral, Cáritas, Xusticia e Paz, e outras organizacións que teñen unha especial espiritualidade no mundo do traballo. Oremos. Acórdate, Pai universal, da obra das tuas mans, fai que vivamos en quen padece, fai que sirvamos en quen padece o corpo místico de Cristo. Ti que elixiches o xusto Xosé para que alimentase o teu fillo na infancia e na mocidade, dá a todas as persoas traballo, pan e unha condición de vida digna. Por Xesucristo noso Señor. Seguimos orando para que este sacrificio que é meu e tamén voso sexa ben acollido por Deus Pai Omnipotente. O Señor acolla das túas mãos este sacrificio para a louvanza e gloria do seu nome, para ben noso e de toda a súa Santa Igrexa. Señor, fonte de toda misericordia, mira con bondade as ofrendas que te presentamos nesta festa de San Xosé Obreiro.
Concédenos benignamente que os dons ofrecidos se convertan en axuda dos que te invocan. Por Cristo noso Señor. Que o Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. Verdadeiramente, é digno e é de xustiza. É o noso deber e salvación darche gracias sempre en todo lugar, Señor Pai Santo, Deus Todopoderoso e Eterno. Louvámoste, bendicímoste e glorificámoste na memoria de San Xosé. El é o home xusto, que lle deches por esposo a Virxe Nai de Deus. El é o servidor fiel e prudente, a quen puxeches como cabeza da tua familia, para coidar como a pai o teu Fillo único, concebido por obra do Espírito Santo, Xesucristo, Señor noso. Por el, os anxos e os arcanxos e todos os coros celestiais celebran xuntos a tua gloria. Permítenos asociarnos ás súas voces, cantando humildemente a tua louvanza. Santo, Santo, Santo es ti, Señor, Deus do universo. Enche o ceo e mai a terra coa tua gloria. Hosana no ceo, bendito que ven no nome do Señor, hosana no ceo. Ti és, Señor, verdadeiramente santo e fonte de toda santidade. Manda o teu Espírito e por el santifica estes dons, para que se nos convirtan no corpo e no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente a paixón, colleu o pan, deu gracias, partiuno e deulle aos seus discípulos, mentres dicía: Tomade, comede todos dele, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vos. De igual modo, ao final da cea tomou o cáliz, deu gracias e pasoulle aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e bebede todos dele, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna que se vai verter por vós e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mí. Velequí o misterio da nosa fe. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Fillo, ofrecémosche o pan da vida e o cáliz da salvación. Dámosche gracias porque nos fixeches merecentes de estar na túa presencia e de servirte. Pedímosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da tua Igrexa extendida por toda a terra. Faina perfecta no amor, xunto co noso Papa Francisco, co noso Bispo Leonardo e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmãos que dormiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección. E de todos os que partiron deste mundo amparados na tua bondade, acólleos a todos na luz da tua presencia. Ten misericordia de todos nós e danos a gracia de participar na vida eterna con María, a Virxe Nai de Deus, con San Xosé, seu esposo, cos santos apóstolos e con todos os que nesta vida cumpriron a tua vontade, que poidamos louvarte e darche gloria por mediación do teu Fillo, Xesucristo. Por el, con el e nel, a ti, Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria por sempre eternamente. Amén. E sabendo que somos fillos de Deus, atrevémonos a dicir: Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino e fágase a tua vontade, aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola túa misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Pois teu son o reino, o poder e máis a gloria por sempre eternamente. Señor Xesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstolos: Deixo-vos a miña paz, dou-vos a miña paz. Non mires os nosos pecados senón a fe da tua Igrexa,
Dígnate darlle a paz e máis a unión, de acordo coa túa vontade. Pedimos a ti, que vives e reinas por sempre eternamente. Amén. Que a paz do Señor sexa sempre convosco. Dádelos como irmás e como irmáns a paz. Año de Deus que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus que quita o pecado do mundo, danos a paz. Este é Xesucristo, o año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados a cear o Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mais unha palabra túa abonda para me salvar. Jesús mío, que estás real y verdaderamente en el cielo y en el santísimo sacramento del altar. Te amo sobre todas las cosas y deseo vivamente recibirte dentro de Oremos. Señor, escoita as oracións dos que regalaches co alimento desta Eucaristía. Fai que, seguindo o exemplo de San Xosé, deamos testemunho do teu amor coas nosas vidas e cheguemos a disfrutar por sempre o don da tua paz. Por Cristo noso Señor, que o Señor sexa convosco. Que vos bendiga Deus Todopoderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Podedes ir en paz e que o Señor vos acompañe. Bo mes de maio, que tamén é unha boa cousa que empece o mes de maio, que xa non ten arre, que xa se pode comer marisco e xa se pode tomar o sol. Regina Celi Alleluia, quia quennero isti portare, Alleluia, resurrexit secudicit, Alleluia, ora pro nobis Deum, Alleluia.